Imos ca información deportiva. O Concello de Boiro celebra este domingo 2 de novembro unha nova edición do Día da Bici, unha cita xa tradicional que reúne a centos de persoas de todas as idades para desfrutar dun percorrido en bicicleta pola vila e promover un estilo de vida saudable e sostible. O alcalde José Ramón Romero e o concelleiro de Deportes Marcos Fajardo presentaron esta mañá o evento acompañados por Ramón Ares, representante da Voz de Galicia e entidade promotora da actividade. Un día moi esperado por todos os boirenses, por todos os amantes da bicicleta. O ano pasado xa non pudemos celebrala por mor do mal tempo. Este ano, non é que o teñamos moi bo, pero esperamos que o domingo que nos faga unha tregua. Creo que o fin de semana vai estar bastante estable por os datos que nos acaban de decir agora de Meteo Galicia, e que penso que vamos a poder celebrar a proba sin ningún tipo de problema. O percorrido manterá o trazado de outras edicións, cun total de 14 kilómetros. A saída será ás 11 da mañá dende a Praza de Galicia e o itinerario pasará por Escarabote, Cabo de Cruz e diferentes rúas de Boiro antes de regresar de novo ao punto de partida. Que promovemos isto, que promovemos o Día da Bicicleta, e o noso papel pretende ser divulgar a actividade e tamén o desempeño dunha actividade saudable. A organización recalca que non se trata dunha proba competitiva, senón dunha xornada lúdica e familiar. A seguridade será unha das prioridades, con presenza da Policía Local, Protección Civil, Garda Civil e persoal voluntario do Club Ciclista Barbanza e de Boiro Motos. O Día da Bici conta co patrocinio de Vegalsa e Gealsa e coa colaboración de empresas locais como Bici Daniel Ríos, Chicolino e Autos Outeiral. Un evento o cal o obxectivo é a convivencia e a diversión entre familias, entre nenos e adultos, e incidir no que dixo Moncho Ares, agradecer aos patrocinadores, aos colaboradores, e tamén, sin olvidarnos, ás forzas e corpos de seguridade, Policía Local, Protección Civil, Garda Civil, e, como non, a todos os voluntarios, porque para este tipo de eventos se necesita unha cantidad grande de persoas que están aí sin ánimo de lucro, como poden ser todos os membros do Club Ciclista Barbanza. E tamén facer mención algo importante, que é o uso obligatorio do casco, que todos temos que ir con casco como medida de seguridade, e tamén que os maiores de 6 anos non se permite o uso de bicicletas con rodas traseiras de equilibrio. As persoas interesadas poden inscribirse ata este venres 31 de outubro no Departamento de Deportes ou a través do correo. O uso do casco é obrigatorio e a actividade está aberta a maiores de 6 anos.